Ola, moi boas, eu son Nuria. Eu son Sergio. E xuntas formamos Toxío, que é un proxecto de viaxes, veganismo e dereitos humanos no YouTube en galego, que, pois, na última edición de Youtubeiras foi galardoado co Premio Canle. E hoxe estamos aquí para inspirarche para abrir a túa propia canle de YouTube en galego. Lista? O primeiro e algo moi importante é a idea. Pensa, que che apaixoa? O noso son as viaxes, pero pode ser calquera cousa. A moda, maquillaxe, deportes, política, as posibilidades son infinitas. Recorda que o valor engadido es ti, como contas. Así que elixe o tema que máis che guste ou colleos todos e adiante. Unha vez teñes tema, toca darlle forma. O primeiro, a grabación. Podes gravar con móvil ou cunha cámara. O importante é que teñas unha boa iluminación e un plano estable. Nos gravamos con focos e tamén cun trípode. Pero nos teus inicios os teus mellores aliados poden ser a luz natural e unha montaña de libros. E como son tamén é moi importante, podeste facer cun micro externo para melloralo, xa sexa para o móvil ou para a cámara. Os micros de solapa funcionan moi ben sempre. E recorda que é importante eres ti, o que contas e como o contas. E cando xa teñas todos os teus clips gravados, toca editar. Tes solucións gratuitas moi boas para os teus inicios, como iMovie ou Movie Maker, e se queres algo máis avanzado, podes editar con DaVinci Resolve. E lembra que estás contando unha historia. Organiza, recorta e acompaña cos recursos que precises. A edición pode axudarche a contar a túa historia. E despois de editar, toca compartir. Aproveita as redes sociais que máis che gusten para mover o teu vídeo ou incluso crea unhas propias do proxecto. Se che gusta Instagram ou TikTok, aproveita para crear Reels con pequenos cachiños do vídeo para darlle máis visibilidade. Iso sí, non te esquezas de adaptalo ao formato vertical. E falando de todo isto, animámosche a participar nesta edición de Youtubeiras, que é unha iniciativa fantástica para empezar a crear contido e tamén conectar co resto de creadoras de contido. É algo moi fermoso. Así que nada, moitísima sorte na túa creación e vémonos na rede.